O Valencia Basket leva o triunfo na xornada da Liga de 3x3 celebrada na Cachada. O Groin Santa Baia caeu en cuartos ante o Macera e pechou a fin de semana no cuarto lugar da xeral. O pabellón da Cachada foi o centro neurálxico do 3x3 nacional. A competición desta disciplina trasladouse a Boiro para disputar a súa terceira xornada na que o Andorra causou baixa. A pesar disto, a emoción e a intensidade non faltaron á cita no Barbanza, única sede de Galicia nesta Liga 3x3 que nesta ocasión foi conquistada por Valencia Basket. Os taronjas amplían a súa vantaxe na xeral co Vigo Team e Vivol Center, que foron segundo e terceiro respectivamente. De feito, o partido da final onde os valencians e Vigo se viron as caras estivo moi igualado e a figura de Alfonso Rivera, MVP da xornada 3, foi fundamental para que os laranxas se fixeran co título. Vivol Center completou o podio logo de vencer o equipo sorpresa desta fin de semana, o Macera 3x3, que derrotou o Groin Santa Baia nos cuartos de final logo dun agónico final no que se tivo que xogar unha prórroga. A pesar deste tropezo nun gran encontro, os boirenses mantéñense cuartos na clasificación xeral ao sumar 40 puntos, 3 máis que o Mérida quinto e 8 menos que Vivol terceiro. A cuarta xornada da Liga Nacional 3x3 disputarase a fin de semana do 30 de novembro e 1 de decembro en Malpartida, Cáceres, unha nova ocasión para o Groin Santa Baia de loitar pola vitoria.